pero proclama o mandado, o santo mandado do Caurel, de promover o oso de Salcedo a presidencia da Xunta de Galicia. E a choira está barata. E é o momento. Pero atención, é só un proceso transitorio, porque aseña, en alianza cos osos de Entroido de Cataluña, de Euskadi, de Navarra, de Aragón ou de Cantabria, o oso de Salcedo vai declarar a República Federal. Non queren estados e autonomías, pois toma, 2 tazas e unha manada de osos. Pero atención, xa con o oso na presidencia da República Federal de Salcedo e outras Españas dos arredores, a cousa non vai parar aí. E o noso oso irá para a Secretaría Xeral das Nacións Unidas, ca axuda internacional dos osos de Entroido de Polonia, de Alemanha, Austria, Romanía e Xapón. E xuntos constituirán o Consello de Seguridade da Manada Internacional. Pero xa metidos en gastos, e xa que estamos en Nova York, por que non promover o oso de Salcedo a presidencia dos Estados Unidos? Que iso sí que é o que se chama a autoridade competente. E haberá que ver o noso oso cas madamas e danzantes vacilando na Casa Branca. E ese sí que vai ser o grande morrión. O oso de Salcedo é moito oso do noso Señor. E estámoslo desperdiciando. Estámoslo desperdiciando disfrutando só unha vez o ano. Porque todos e todas levamos un oso dentro. Os pijos e repugnantes levan o oso yogi. E os bravos e as bravas levamos o oso de Salcedo. Fixádenos ben, o noso oso que ven do Caurel vale por 2. Vale por oso pardo e vale tamén por oso polar. E como vale por 2, é bisexual. Fóllase a si mesmo por días pares. E como todo bo galego e galega, ten dobre personalidade. Pero o que pasa é que sempre gasta a mesma, a da feluxe que enzoufa o persoal. E a propósito da feluxe, non se sabe se a feluxe que espalla é purín realmente ou outra sustancia ignota e secreta. Pero case seguro, e iso é unha información que imos compartir hoxe aquí, que o que pasa é que no Caurel hai petróleo, pero que non nos hai bagadazo. O noso oso é inteligente e actual, non ten idade de xubilación, non ten plan de pensións, xa non abriu conta na caixa de aforros porque xa sabía que as cousas viñan mal, e sabe vivir porque non é certo que veña do letargo invernal. O moi cabrón bota o inverno todo achantado no burato máis negro do Caurel, onde creban as coordenadas espazo-tempo, e ali, ninguén sabe ben onde, hai un oasis de cocoteiros no que vive feliz e arrodeado de putas e sesibois que bailan todos xuntos a danza das 7 negras. Rindamos culto e homenaxe ao noso oso de Salcedo, que quede entre nós o ano todo, e que enfeluse co seu comando de criados a tanto pelma que nos amarga a vida. Convirtámolo no ídolo do sarcasmo, porque aquí, en Galicia, xa se nos agota a ironía e estamos na fase sarcasmo. Bailemos detrás do oso desde Salcedo ata tomar Compostela e convirtamos a residencia do oso, a residencia oficial, convirtámola no que actualmente ocupa a Cidade da Cultura. Esa será a residencia oficial do oso máis oso do mundo, Caurel. E ali será o lugar onde os teatreiros de Salcedo fagades a tragedia que se nos ven encima, pero convertida na comedia máis brava da historia, na comedia máis sarcástica. Armados de sarcasmos, conquistaremos a esperanza. Viva Entroido, viva o oso e viva Salcedo. Feluxe para os pelmas e pros osos yogi que nos invaden. Viva Galicia con razón ou sin ela.
Moitas gracias.